bueno, parece que isto está non se de arranxarse, non? Hai achegamento de posturas, hai alguna posibilidade? Non, non hai achegamento de posturas, é dicir, na mesa sectorial onte a Administración reafirmouse na liquidación do que era a xornada reducida durante os meses de xuño e setembro en todos os centros de infantil e privada e CPIs, que era o modelo de xornada que sempre estuvo institucionalizado na Galiza, que é un modelo de xornada que é moi mayoritario en todo o Estado español e que é un modelo de xornada que é máis acaído para estas datas, para esas datas de curso. Primeiro porque gradualmente o alumnado pois vai dunha maneira máis excitada accedendo ao que é o inicio do curso e por outro lado pois tamén de alguna maneira atenúa o cansancio de todo o curso no mes de xuño coa reducción que tiña tanto eso de xuño como setembro a xornada nunha hora, non? Por lo tanto, estábamos ante un modelo de xornada para o mes de xuño e setembro, que era a máis acaída, a máis beneficiosa para o alumnado, e que a Consellería, pois, de maneira unilateral, o curso pasado, pois, liquidou, pero tamén temos que denunciar, evidentemente, a atitude das outras organizacións sindicais que o ano pasado, como xa supoño que lembradedes, desconvocaron a folga que tíamos para o día 3, a folga, evidentemente, a CIGA que continuou convocándoa, foi mayoritaria, e que se a pesar diso pois as organizacións sindicais pois avalaron o que foi a posición da Consellería de Educación asinando un acordo no cal pois aparecía a supresión da xornada única, non? Pero dito eso, con posterioridade a CIGA levou a cabo unha consulta no conxunto do profesorado afectado por esta medida e o 78,55% do profesorado realmente reafirmouse no modelo de xornada que viña funcionando ata daquela e a pesar desa consulta, desa ampla maioría que pide a restitución da xornada, pois estas organizacións sindicais onte na mesa sectorial reafirmáronse en que estaban de acordo coa súa supresión, coa súa liquidación e que, polo tanto, apoiaban a proposta da Consellería. Realmente temos que decir que é lamentable porque nunha atitude mínimamente democrática as organizacións sindicais terían que respetar o que é a decisión mayoritaria do colectivo do profesorado. Por parte da Consellería temos que dicer que evidentemente estamos ante unha medida exclusivamente propagandística, ante unha medida que pretende vender cara á opinión pública que se trata dunha medida que concilia a vida laboral coa vida familiar cando está moi lonxe disso, non? O que si é certo é que concilia a vida laboral coa vida familiar, pois houbera un plano de actividades extraescolares nos quais os centros poideran ofertar despois do que é a actividade docente regulamentada para o alumnado, que houbera un plano de actividades extraescolares que todos os centros, independentemente onde estén ubicados, pois que poideran ofertarlle ao alumnado. Iso exclusivamente lle corresponde, polo menos, como obriga a Administración Educativa, independentemente dos acordos ou concertos que poida dizer con o resto das administracións. Iso é unha medida que até agora, van 3 anos de legislatura, non enfrentou para nada esta Consellería. Por lo tanto, que pretende con esta medida, unha medida propagandística que para nada concilia a vida familiar e laboral, que prexudica ao alumnado e que evidentemente tampouco beneficia ao profesorado, non? E hai que dicir que a grande maioría dos pais o ano pasado tamén demostraron de que era unha xornada que viña funcionando de maneira correcta durante os anos e que era a máis excitada para estes períodos de curso. Falaba dun 78% dos profesores que apoiaban a iniciativa. De cantos profesores estamos falando, máis ou menos? Estamos falando a perto de 9.000 profesores e profesoras. E en total en Galicia cantos hai? No, pero estamos a falarnos neste momento do profesorado que son 10.000 e pico afectados, que son o profesorado que hai nos casos de profesorado en infantil primaria que máis que é do corpo de primaria que son os que lle afectaba esta medida. Entón, dentro dos que lle afecta a medida, pois eso, 78,55% espaldaron a nosa proposta, a proposta de CIGA Ensino, que supón eso, certo de 9.000. A Consellería de Educación, por a súa banda, de que a mesa sectorial sigue negociando, que por agora non hai posibilidades. Neste aspecto, vedes algún atisbo de chegar a unha Este é un tema que ante a Directora Xeral da Ordenación Educativa, que presidía a mesa, por certo, con ausencia do presidente, non sabemos por qué, que non hai ningún tipo de justificación que non coñecemos ante un tema de tal trascendencia e importancia, e ten unha actitud totalmente pechada, mas realmente do autoritarismo, porque non querían
quera que se tratara este tema, non? Na medida que é no marco do calendario escolar, que é onde estaba establecido este tipo de xornada, e onte negociouse o que é o calendario escolar, non? Pero ela mostrouse que era un tema pechado, cerrado, e que para eles que non iba a abrir ningún proceso de negociación nese sentido. Nós, como CIGA, o ano pasado, pois, bueno, levamos a cabo máis de 19 concentracións, unha folga xeral, numerosas manifestacións, manifestos, etc. Non damos por pechado este tema e evidentemente por eso hoxe estamos aquí dando unha resposta xa inmediata e rápida, na medida que, bueno, o curso pasado foi constante e permanente a movilización con un apoio tamén moi mayoritario do profesorado, non? Pero considerei que decir que sí, neste momento evidentemente non hai ningún atisbo de posibilidades de reabrir a negociación deste tema, non? A que criterios credes que obedece esta postura tan pesada? Pois eu creo que son exclusivamente a criterios propagandísticos e a criterios de querer de alguma maneira esconder as deficiencias que ten o sistema educativo galego. Unha delas é, evidentemente, o que son as actividades extraescolares nos centros públicos, e mesmamente a deficiencia que hai no transporte escolar, que condiciona o transporte escolar, o calendario, e condiciona o tipo de xornada e a modalidade de xornada. Iso é o que responde. O que pasa é que a Consellería confundeuse de que pensaba que iba a ter algún respaldo este tipo de medida, e quedou demostrado que non só o profesorado se opón a este tipo de medida, que senón o resto da comunidade escolar, na súa maioría, non está de acordo con que se liquide e se sopuna o que é a xornada reducida matinal de 4 horas para os centros de infantil, primaria e CPIs durante os meses de xuño e de setembro. Sin embargo, non hai unanimidade sindical, non? Non hai, non. É obvio que non hai... Parece extraño cando tantos profesores apoian a medida. Sí, bueno, é o que é inaceptable, non? É dicir, eu creo que unha organización sindical non pode suplantar nunca a vontade dos traballadores e traballadoras, neste caso, non? Neste caso, a maioría, o 78% do profesorado está dicindo que o quere. E realmente é inadmisible, é impropio de unha organización que sea minimamente democrática que realmente avale os postulados da Consellería e non estea ao lado dos traballadores e traballadoras como neste caso, non? Estamos a falar de organizacións que o ano pasado fixeron todas as organizacións estiveron dispostas a liquidar este tipo de xornada, agás evidentemente a CIGA coa folga que continúa na batalla, pero este ano reafírmanse nesa posición tanto comisións como UGT como AMPE e CSI. Moi ben. Como me lembro da escola en xuño e setembro, como me lembro da escola en xuño e setembro. Ai vos vaya despedida, Ai vos vaya pola man, Ai vos vaya despedida, ai que me ven pola man. conselleira non aumentes a xorario de verán. Como me lembro la escola en xuño e setembro,